agora, amigas e amigos, ímonos encamiñando pouquiño a pouco a nosa sección particular das entrevistas, o Deixe Falar. Esta semana, o noso compañeiro Bernardo Perabade estará en conversa con Xosé Manuel Piedra, o baterista de Astarot. Mais antes, escoitemos a súa música, O Tren Astarot. Chega o momento da conversa no Grandes Voces do noso mundo. Chega o Deixe Falar. Deixe falarem de nós, deixe falarem de nós, deixe falarem. Astarot celebra 40 anos de música. Así como o escoitan, 40 anos encima dos escenarios. No percurso que vai de 1983 a 2023, teñen participado en concursos, teñen participado en numerosos programas de televisión e, sobre todo, gravaron 9 discos e non pararon de estar en concertos. Xosé Manuel Piedra, benvindo ao Grandes Voces. Hola, moi boa tarde, é un placer, moitísimas grazas por convidarme. Ai, Astarot, deusas da fertilidade e do amor sexual a ritmo de rock. Santa María, como se vai facer unha entrevista así? A ver se damos estado á altura. Santa María, Madre de Deus, como se soa dicir, non? 40 anos encima dos escenarios e de nome Astarot. Fálanos un pouco diso. Bueno, pois direiche que en internet xa pon eso, non, de deusa da fertilidade, tamén Astarote é o nome do diaño, pero quen lle puxo o nome que foi o noso fundador de Astarote, Carlos Gandón, o guitarra, non? O que empezou no 83 con Carlos Rodal, co baixista,
Pois direiche que o pon Astarot ven do as do tarot. Non é nin do nome do diaño, nin de a deusa da fertilidade. Ven do as do tarot. E xuntáronse esas dúas palabras e así empezou un pouco a cousa. Daí ven a historia. Quen fundaron Astaroth? Fundadores da Astarot son Carlos Gandón e Carlos Rodal, non? Un guitarrista e baixista que ainda son os membros que siguen desde os comezos Os do dous grupo, non? Carlos. Os dous Carlos. Sí, señor. Que Os dous fenómenos aí. daquela por onde andaban? Quen eran na música? Eles empezaron facendo, po primeiro ano, pois empezaron facendo versións polos locales da zona, da comarca do Morrazo e de Vigo, non? Empezaron un pouco con ese rol. E logo, pois, bueno, pouquiño a pouco xa foron asentando e xa comezando a facer temas propios. Xa ao principio de todo tiña moito tirón, porque, según contan eles, naquela época, no 83, había moita demanda de rock e de heavy, non? E sobre todo na zona do Morrazo, que foi cuna do rock pois de toda Galicia, non? Eu coido que ao Morrazo viñeron a tocar un montón de bandas, aquela antiga sala que se chamaba Saturno 3, non? E o Chichao, e daquelas pois xa metía Astarot no Morrazo no 83 e no 84, xa arrastraba moita xente, non? Polas salas. Bueno, así foi un pouco a historia que che podo transmitir desde contada polos meus compañeiros, non? En 5 ou 6 anos, primeiro disco, e ese disco foi como unha abertura de portas ao mundo. Pois sí, porque mira, gravaron no ano 89, donde se hospeda el pasado, co produtor José Luis Garrido, que é moi amigo noso, andaluz, que ten un estudio en Madrid que se chama Musitrón, é moi amigo noso. Logo volvemos nós en 2012 e máis en 2016 a gravar 2 discos máis con el. E bueno, ese foi o primeiro, e o grupo pode presumir que é das poucas bandas galegas que editou o primeiro traballo en vinilo, non? Que daquela... Coño, a verdade que hoxe é unha cousa para lembrar, non? Porque non todo o mundo editou en vinilo, non? E o primeiro da Astarot foi en vinilo, máis en cinta. E daquela foi a abertura de portas xa para, bueno, empezar a tocar xa, pois, por máis sitios, non? Incluso por fora de Galicia xa un pouco, e darse a conocer, non? Con esas primeiras cancións. Falamos antes dos dous Carlos, da xénese cos dous Carlos. E o Xosé Manuel Piedra, desde cando está bateristando en Astaroth? Pois mira, direiche, eu tuve unha sorte de entrar no grupo, pois, casualidades da vida, e gracias a un produtor que está ahora moi de moda, que é moi conocido e moi amigo meu, que se chama Iago Pico, que é o produtor de Tanxugueiras, e é o que toca a batería e a percusión en Tanxugueiras. Pois me comentaba que a Astarot buscaban batería, bueno, pois o antigo batería se había retirado, e nada, pois en 2008 hasta hoxe entrei no grupo, entrei para cubrir unhas poucas actuacións, e ao final creo que a conexión foi máis persoal que musical, non? E nos convertimos no que hoxe somos, que é unha familia. E levo pois 15 anos, se vai facer agora, principios de agosto, vai a facer que levo 15 anos xa no grupo, que parece que foi onte, pero xa pasa o tempo moi rápido. Ai, que me dera que pasara bastante máis a modo, pero é así. A ver o que che comentaron sobre isto. No terceiro disco incluíron 2 músicas galegas. Non sei se xa tedes comentado se foi como unha especie de aperitivo, meter esas 2 músicas, se foi así como un aperitivo ou foi unha proba de diagnóstico para saber que pasaba? Direiche que Carlos Gandón é un amante da cultura galega, sabes? E que é bueno, un pouco o que leva a batuta nas composicións, sabes? É o que compón as letras, o que compón os temas propios, o que compón a música e adapta pois esas adaptacións que facemos galegas, non? E direiche que ese disco foi grabado nos estudios de Milladoiro, en Cormorán, aquí en Padrón, cerquiña onde vivo eu. Eles tiñan na cabeza pois facer algo en galego, non? Xa viñan como pensando que tiñan ganas de incluir algo, bueno, un disco máis ben híbrido, non? Non todo de temas propios en castelán, porque, bueno, o grupo empezou cantando en castelán tamén, pois porque eran outros tempos, e bueno, pois porque era o que se lle daba daquela, pero tiñan ganas xa de incluir algo da cultura galega no disco, e o certo é que se encontraron no local de ensaio un día e fixeron unha adaptación de Ariños Aires, en plan así heavy, non? Bueno, rock heavy, así mesturado con música celta. Coido que, polo que me contan, transmiteulle moi boas sensacións, non? Entonces decidiron pois incluílas no disco. Bueno, pois a ver, bueno, vámonos incluir, nos presta a facer isto, e aparte pois vámonos incluir tamén, porque pode ser tamén pois unha apertura de portas, que así foi despois, non? Unha apertura de portas moi importante para Astarot, que logo foi cando empezou xa
pois a pisar xa os platós de televisión, programas que iban redireccionados hacia a cultura galega, non? Creo que iso foi un punto de inflexión moi importante na historia das Tarot, non? As sensacións foron excelentes porque para celebrar a maioría de idade no cuarto disco de 1998 xa se grabou íntegramente en galego e na presentación estivestes con Milladoiro na festa do 75 aniversario do Celta de Vigo. señor, Compartindo cartaz nada máis e nada menos que con Carlos Santana. Pois sí, unha data para recordar para o grupo. De feito está na historia do grupo, non? Porque foi según contan, foi moi emocionante. Home, ver o estadio cheo, cantar o cumpleanos feliz ali ca guitarra, non? E aparte foi fusionado con Milladoiro, o sea, non foi no mismo cartel con Milladoiro e Santana, senón que foi antes de Santana e fusionados a música esa de Milladoiro, non? Pois con Astaroth, con esa parte máis roqueira, non? Ainda se conserva algún vídeo deso. Agora sí que te vou poñer nun apuro, porque isto do que falamos é historia, mas facemos un salto ao presente. En 2023 o Celta celebra o centenario, pasaron 25 anos e agora procurou a música noutra parte. Sabes algo diso ou non? Sí, xa me quedei, xa escoitei, ademais, bueno, este rapaz que está moi en auge agora, non, de Tangana, é descendente de galegos, non, entón, pois, ainda escoitei atrás, me enseñaron, bueno, que non son moi afán bueno, pois, dese estilo de música, pero si respeto, non, que está moi de moda agora. E, bueno, pois hai que dar paso tamén ás novas xeracións, aos novos estilos, tamén se está vendo nos festivais, ollo, que, bueno, siga vendo esos festivais de cultura galega, de rock and roll, de folk e tal, pero, bueno, a moitos apostan tamén por esos novos artistas, e é ben, porque son os que veñen detrás. Entón, direiche que me parece unha boa obra, non? Porque, bueno, hai que estar cos tempos. Despois desas metas chegaron o sentir dunha terra que se considera a consagración do grupo, con colaboracións de Suso Bahamonde, dos Tamara, de Susana Seivane, de Fuxan os Ventos, en fin, do mellorciño da música galega. Despois, a longa noite de pedra, en que se recolle unha antoloxía da poesía galega. E a partir do 2012 xa nos podes contar en primeira persoa o Séptimo Pecado. Foi para ti o primeiro traballo que fixeche con Astaroth? Pois sí, direiche que antes deso, na xira de Longa Noite de Pedra, foi cando entrei, en 2008, gravamos un concerto en directo que nunca chegou a salir. En directo, bueno, pois porque non coincideu, está guardadiño aí como inédito. E logo a primeira cousa que... Fálanos, por favor, algo dese concerto inédito. Bueno, gravouse na Festa do Cristo en Cangas en 2008, foi aí unha prova de lume, non? Como se soe dicir, e, bueno, pois quedou aí na recámara, a min trae moi bons recordos porque foi un dos primeiros concertos co grupo, e además que foi unha cojone de carallo, porque, home, era o meu terceiro concerto, xa cámaras por todos os sitios e grabación e todo eso, e mi má, a verdade que moitos nervios aquel día, e gardo moi bo recordo ese día, pero, bueno, non chegou a salir por cuestións de produción, e está guardado, bueno, pois, está inédito, guardado, e, bueno, ahora do que che falarei será do que acabamos de gravar, non? Fai pouco, pero sí, cóntese. Sí, mas iso debeu ser como un ensaio, porque en 2015 editouse un DVD con un concerto precisamente en Cangas, co Coro Lestonac, con e ca banda de música Belas Artes. Con un público máis de partido de fútbol que de concertos. Estaba top. Amigo, pois contanos algo diso. En 2012 gravamos o Sétimo Pecado, non? A finais de 2012, 2013. E, bueno, a partir de aí, pois, veu a xira de presentación, non? E o certo é que en 2013 tocamos, o concerto de presentación foi en Cangas, e fóramos nós e máis o grupo este mítico que hai pop rock, non? Que é a Seguridade Social, e enchéramos a Barrote en Cangas tamén na Festa do Cristo, fora espectacular. Eu non sei se houbera sobre 15 ou 16 mil personas. E o ano seguinte, como quedou tan bo sabor de boca, pois volveuse a chamar ao grupo e dándolle unha volta de torca, non? Porque foi fusionado, xa che digo, o que acabamos de falar, pois que a banda de música Belas Artes
e que a Coral Lestonaki. E foi cun total de 75 persoas encima do escenario. Os ensaios foron previos as semanas antes no auditorio, e bueno, tamén reunimos unha de xente, eu non sei, eu creo que o que se estimaba en prensa pois era entre unhas 12 e 14 mil personas. Foi increíble. E además musicar así pois, os temas que leva a Astarot por bandeira agora nos seus directos desde fai anos, pois meterelles a parte máis de banda de música e coral, foi espectacular, foi espectacular. O sea, foi unha cousa que logo se gravou non con moitos medios, pero sí reflexa un pouco o que se viveu ese día, sabes? O sea, quedou moi ben. Quedou moi ben reflexado no vídeo, máis ben un vídeo, bueno, quedou reflexado o bonito que se viveu aquel día, en 2014 xa hai moito tempo. E, bueno, o pueblo de Cangas quedoulle un sabor de boca impresionante. Bueno, de feito, ainda nos siguen pedindo, chamándonos e pedíndonos ese traballo, non? Para que moita xente que se quere facer con el, porque se fixeron unhas copias e se esgotaron moi pronto, sabes? Ahora non hai xa exemplares e ainda nos siguen pedindo ese DVD a veces, non? E despois desta resposta tan enérxica, aínda estás con forza? Bueno, pois sí, a verdade é que sí. Pois entón fálanos de Baixo a Luz de Breogán, porque iso é falar do presente. Sí, pois mira, Baixo a Luz de Breogán é un disco que comezamos a preparar pois alá polo ano 2020 e despois collemos xa a pandemia preparando nel. Quer dicir que non perdemos nada o tempo na pandemia porque estuvemos encerrados no estudio traballando. Imos traballando a distancia, non? Logo xuntámonos e gravamos no estudio de Carlos Gandón e de Juan, non? E nada, pois tuvemos a gran sorte, contareiche, en 2017 tuvemos a gran sorte de participar nun festival que se chama Carqueixa Folk Rock, que é en Souteliño, en Laza. É un festival moi bonitiño que hai ali, e coincidimos con Luar na Lubre e Anxo Lorenzo, e descubrimos ese día que a Astarot lle gustaba moito a Bieito Romero, non? O líder de Luar na Lubre, que hoxe en día é un gran amigo noso, tanto musical como personal. E ese día estaba no público, recordo perfectamente, estaba no público e ao salir do escenario estaba enllequendo as bágoas. E dixo, son moi fan da Astarot e quedeime hoxe aquí, mañá temos concerto moi lonxe daqui, e quedeime solo hasta, eran casi as 4 da mañá cando acabou a Astarot, e quedeime para vervos, porque me encantades de hai moitos anos, e bueno, desde aquel día empezou a xurxir unha amizade moi grande. Tuvemos a sorte de contar con el pa este disco de Baixo a Luz de Breogán. El, o seu fillo, é máis Xan Cerqueiro, non? Que é o que toca o whistle, non? O whistle e a flauta. E bueno, participaron metendo todo o que é a parte celta, non? Deste disco, que é híbrido tamén, porque ten por unha parte composicións propias en galego e por outra parte, pois, varios clásicos, non? Como Chove en Santiago, o Cantar de Roma Santa, que xa había musicado Luar na Lubre, e, bueno, o Irmão, non? De Fuxen os Ventos, hai moita... Bueno, hai moito material, e creo que foi un punto bastante importante para agora, para Astarot de cara o que está vindo agora. De Rosalía de Castro a Xela Arias pasando por Federico García Lorca, Chove en Santiago. E en 2023, 40 aniversario. Pois sí, a verdade é que tiñamos gana, eu son dos que penso, e os meus compañeros tamén, de que un grupo cunha traxectoria de 40 anos, pois coido que un disco en directo pois facía falta, non? Sobre todo para reflexar, bueno, pois o que é Astarot en directo, non? O que é Astarot nun concerto, non? O que é, aínda que foi nun auditorio, que é un pouco atípico para nós, non? Nós tocamos máis ben con xente pois fora, non? Aire libre, nunca facemos concertos en interior, que a xente sentada foi un pouco extraño, pero foi moi bonitiño, e, bueno, decidimos preparar eso e contamos con xente tan importante como os que acabamos de mencionar, Luar na Lubre, e con xente de Los Suaves, non? Que eu son moi fan de Los Suaves desde que era pequeno, non concibo música sen os Suaves, e contamos, bueno, pois con Mini de Fuxen os Ventos, con Josito Porto, con Rosa Cedrón, Lucía Pérez, un montón de artistas que, bueno, para nós o primeiro regalo de 40 aniversario, direiche, que foi ese, contar con semexantes amigos e artistas que nadie nos dixo que non. Ese foi o primeiro regalo, levantar o teléfono, chamalos para ofrecerlle e contarlle a historia que andábamos argallando, e todo o mundo se volcou con nós e co grupo para sacar adiante este traballo, que agora mesmo está en proceso de mezcla e masterización, e salirá nos vindeiros meses, pero que xa lanzamos un adianto, non? Con Lucía Pérez, que quedou moi bonitiño, o Lela, que está fermoso, a min encántame que non paro de velo. E, bueno, creo que reflexa un pouco o que é Astarot en concerto, e é algo que queda para sempre, para nós e para todos os seguidores, non? É algo que faltaba, o 10º traballo do grupo, non? E por onde se vai levar?
Pois agora mesmo estamos comezando coa presentación. Bueno, agora acabamos de estar en Sestao, non? Porque nos chaman moitas veces temos a gran sorte. Mira, como di o meu amigo Bituco de Ruxe Ruxe, non? Que é un gran amigo meu, para un grupo cantando en galego que o chamen de fora, pois é un premio sempre, non? Ir levar a nosa cultura a outros sitios, non? En Euskadi estades con certa frecuencia. Sí, estamos moito alá porque empezamos a ir, pois, o primeiro concerto que fixemos foi exactamente con Luar na Lubre en Llodio, non? En Laudio, en Álava, en 2018, por aí. E desde aquela, pois, os centros galegos están todos conectados, non? E parece ser que lle gustou, uns van aos concertos de outros, e sempre tocamos, pois, en festas de Galicia. É impresionante ver a xente de fora, emigrada, cantar as cancións con nós, emocionarse, sabes, a xente, a verdad que é espectacular cada vez que vamos alá. E esta vez non foi menos, porque estuvemos ali en Sestao hai 2 semanas, nos trataron maravillosamente, como sempre, houve un montón de xente, e foi impresionante, a verdade que espectacular. E agora, pois, o seguinte concerto é mañán 25 de xullo, estamos en Mera, Oleiros, nas festas de Mera, cunha grande formación que son os festicultores, que son aquí galegos, e a mí me gusta moito, teño grandes amigos tocando aí, e sempre é un placer coincidir con eles no escenario. Pois iremos tamén a Zamora, estaremos no Festival Folk Rock nas Portelas, que xa é a segunda vez que vamos. A última vez estuvemos con Capercaille, que é un grupo mítico que hai de música celta, e esta vez, pois, no cartel estaremos con Treixadura e outras moitas formacións. Estaremos o 6 de agosto ali, e bueno, tamén estánse pechando máis cousas. Houve un montón de chamadas, estánse pechando máis cousas, estánse pechando un concerto bastante especial tamén, que no cal non podemos aínda anunciar, pero bueno, estamos empezando xa o que é a presentar o disco, pero bueno, non queremos tampouco queimar moito tema hasta que salga o disco. Digamos que a presentación oficial do 40 aniversario será a partir de que salga o disco. Eu creo que o 2024 vai ser a presentación deste traballo en directo, non? Estaremos atentísimos e despois continuaremos facendo o camiño con vos. Xosé Manuel Piedra, un grandísimo abrazo. Pois un saúdo e moitísimas grazas a vos, a Grandes Voces, por contar connosco. Bueno, desde aquí envío-vos un saúdo en nome dos meus compañeros, non? Carlos Gandón, Carlos Rodal, Juan Antepazo e Nano Vikendi, non? Que ahora mesmo non están facendo esta entrevista, pero que os mando un saúdo de parte deles, unha aperta enorme, e moitísimas grazas, de verdade, sempre a Starot e sempre Grandes Voces, e sempre toda a xente e programas que facedes posible que a cultura galega siga camiñando. Grande abrazo. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Reiña, porque eu moro, quero mirarme nas veniñas dos teus ollos. Non me deixes, que ten con baixo de mí.
Rádio Universitária do Minho. Em emissão desde 1989. Continuamos no Grandes Voces do Noso Mundo, logo de estarmos en conversa con Xosé Manuel Piedra, de Astarot. É o momento de ouvir a música da Mayra Andrade, Afeto.